Chegou a finalísima, un partido no que está todo por decidir. Sí, estamos a volta da final e aquí xa remata todo, está todo por decidir, concordo con iso. Ali gañamos por un gol, pero nós temos que empezar este partido como se fose a cero e intentar sacar a final adiante, non queda outra. Por eso, porque ainda que hai un gol de ventaxa e os goles fora non valen doble, case por dicir que, bueno, é un gol de ventaxa, pero ventaxa mínima. Sí, pero eu prefiro estar na pel nosa que na pel delas. Prefiro eu xogar cun gol da vantaxe, non que cun gol de desavantaxe. Ademais, polo que dixo o adestrador do Maio ao remate do partido, ele espera 90 minutos moi longos. Sí, é que está claro, as finais son, a min, os 90 minutos ali en do Maio foron longos porque foi un partido intenso e o normal é que esta volta tamén sexa un partido longo en ese sentido, mestúranse moita tensión en todos os sentidos, os dous equipos queren gañar, como elas xa demostraron ali no seu campo, nós tamén queremos gañar, e entón iso fai que, pois, comentábame outro día unha das xogadoras, non, que a primeira parte fíxose eterna, en cambio a segunda non. Todo relativo e no fútbol está claro que o resultado a favor ou en contra fai variar a percepción do tempo. Bueno, do Maio fixo o seu partido, xogaba na casa, utilizou un sistema de xogo moi acorde co campo no que xogaban. Ora en Oira, un campo totalmente diferente, imagínome que esperarás que xoguen da mesma maneira ou que cambien algo. A ver, eu coñezo ao do Maio e o do Maio son capaces de xogar tanto como xogaron outro día, con xogo directo, pelotas a súa máxima goleadora, e tamén son capaces do xogo combinativo. Contra nós, no seu campo, utilizaron ese xogo, na semifinal utilizaron ese mesmo xogo contra o Calo funcionoulles, contra nós non lle funcionou tanto porque acabaron perdendo o partido. Bueno, con respecto ao teu equipo, imagínome que esperarás neste partido de volta facer ou dominar o partido desde o xogo que fixo o equipo durante toda a temporada. Sí, permíteme que neste sentido garde a táctica para a propia final. Xogámonos demasiados como para decir que vou facer. Evidentemente imos xogar un partido e a táctica xa está pensada e repensada. Bueno, por outra parte tamén recuperas algún efectivo que faltou no partido de ida. Sí, pero creo que xa o dixen noutras ocasións, non? Eu non son dos adestradores que pensa en quen falta, non? É moi fácil botar man de que se tiven tantas baixas, pero pareceme de efectivos, fixen os cambios que eu crin necesario que tiña que facer e o resultado foi positivo. Agora a Noira iremos con outros efectivos e intentaremos sacar o partido adiante, pero volvo a repetir, partido, digo, que pezas teño, intento utilizar esas pezas, máis nada. Bueno, en cuanto que pasa fora do terreo de xogo, no partido de ida, hubo un gran ambiente por parte de dúas afeccións, aparte un partido, digamos, de animación moi sana, xa que as dúas afeccións dedicáronse a animar o seu equipo, sin meterse co contrario, tal cual. Imagínome que esperarás un pouco eso en Oira, que a afición responda e anime o equipo. Eu creo que é momento de que todos sumemos, non? A grada tamén suma, pero claro, iso
non o podo decidir eu, porque cada quen é soberano de facer o que acudir ao campo. Eu acudiría porque vai ser un partido moi importante. É unha ocasión, creo que magnífica, para que a cidade de Ourense recupere un equipo na primeira división de Galicia, que aí atrás xa perdeu. Entón, creo que paga a pena para que todo o mundo que lle interese o fútbol femenino estea presente.
Thank you.
pasar de la boca. Vale.
Gracias.